E logo despois eu xa lle preguntaba, e non fixeche índice das igrexas románicas e das igrexas con románico? Porque no índice xeral non aparece. E según abrín a guía ahora, non a topaba, o cual é moi interesante como a guía, pero si a índice. Na páxina 31 está o índice das igrexas románicas, e na páxina, me parece que 170, está o índice das igrexas con románico. O sea que antes de cada sección, o mellor estaba mellor aquí ao principio, eso xa non o sei, pero antes de cada sección hai tamén unhos índices que nos poden facilitar moi ben o labor, marcándoos un marcalibros ou cunha estampiña, pois inmediatamente vamos aos índices que están polo medio da guía. Que quixera eu máis dicir? Pois porque me corresponde, como vicario xeral da diócese, quixera dicir que, ante todo, temos que estar agradecidos os católicos e os cristianos, máis alá incluso da obra de arte que representan e da cultura simbolizada nestas igrexas, porque, además dos valores artísticos e históricos, estas igrexas teñen a peculiaridade de haber servido o culto e a devoción de xeracións pasadas e presentes, de haber servido e de seguir servindo. E o gallá non se despobre de tal xeito a Ribeira Sacra, ojalá podamos fixar aquí población para que podan seguir sendo cuidadas e para que poidamos seguir celebrando culto e cultura, como neste caso. Aquí estamos nun acto cultural, pero aquí ainda hai pouco presidín a Santa Misa. Que a pouca xente que queda na parroquia, pero de vez en cando xuntámonos os que estamos fora e os que estamos aquí e celebramos o culto e honramos a Deus e facemos memoria, sobre todo tamén, dos nosos mortos enterrados neste cementerio parroquial. Por lo tanto, estamos ante unhas obras, as igrexas románicas, que son fundamentalmente un testemunho de fe. Delas dimana unha virtualidade catequética, pastoral, ao servicio da fe, para que foron creadas. Nelas podemos, sin dúbida, pensar na necesidade que temos, e recuperar a necesidade que temos de trascender o sentido da vida, adquirir sentido á vida precisamente pola trascendencia, e trascendelo a través dos símbolos numerosísimos que temos aquí na portada. Don Nicandro Ares, coñecido como gran investigador sacerdote, visiteino 2 días antes de morrer no seu leito, que residía ali na residencia sacerdotal do seminario, e dicíame: non deixes de investigar no pórtico de San Esteban, que non é o que parece, éche moito máis do que parece. E sugeríame os símbolos. Eu xa che sei cales son os símbolos, e o que representan, porque estánche moi equivocados todos os que opinaron sobre iso. Don Nicandro, unha gran autoridade científica. Por iso que non debemos cansarnos nunca de investigar, de interpretar os simbolismos que son froito precisamente da expresión de fe, fundamentalmente da expresión de fe dun pobo. A arte sacra foi sempre unha das actividades máis nobles, apoiada, sin dúbida ninguna, pola Iglesia, polos povos crentes. Eu quixera tamén darles gracias aos tres que estades na mesa por vir aquí a facer a presentación, e sobre todo, definitivamente, a José Antonio, por querer divulgar algo tan sublime, tan bello, tanta belleza, e sobre todo tamén porque, antes que nada, é arte sacra. Por iso, moitísimas gracias, José Antonio. Eres un membro xa ahora activo, militante da Iglesia Diocesana de Lugo, comprometido na divulgación da fe, porque, sin dúbida ninguna, este tamén é expresión da fe. Moitísimas gracias. Gracias, José Mario. Bueno, pues ahora, para pechar o turno de intervencións, bueno, profesor, que é presidente do Consello da Cultura Galega,
mí ben é certo que eu daquelas andaba un pouco con outras inquedanzas e non foi hasta máis tarde, pasado xa moito tempo, cando lendo algúns dos seus libros estes me ensinaron algunhas das claves que ten este país e que algunhas desas publicacións ás que me estou referindo son absolutamente claves para entender o proceso de como foi evolucionando a sociedade, a política e, en definitiva, a comunidade desta zona. É un home, ademais, moi ligado e que lle quere moito a este territorio, que o visita asiduamente e penso que non necesita xa moita máis presentación, así que, don Ramón. Moi ben, bons días a todos, moitas gracias por esta cariñosa presentación e por esta nova oportunidade que me dá este libro, o seu autor e o seu tema para volver a estas terras que sí hai casi máis de 40 anos que de unha forma ou de outra con máis ou menos periodicidade vin pisando, sigo pisando e espero vir no futuro o siga facendo tamén. Mesmo agora que estou aquí a falar nesta belísima igrexa, vendo a Ribeira de San Cid, vendo algúns das adegas que ali están, e con este presidirnos este rosetón que vostedes non o poden ver agora, pero verán despois, vemos moitas veces, pero que a mí me inspira un pouquiño, non tanto para falar, senón que me pon medo, o que me casi me visualiza. Como se pode decir algo diante de tanta beleza? E isto que está aquí. E isto, por tanto, é o que nos reúne. Eu estou moi conforme con o que se dixo aquí, por parte de todos os que me precederon o uso da palabra, naturalmente o director do museo, o autor deste libro. Ele fixo unha pequena trampa, porque falou así de un modo informal, bueno, a ver se pode ser e tal, e despois, cando me di conta, xa estaba metido no proxecto, xa non podía dicir que non, e máis con moita presa porque urxían os tempos editoriais, non? Pero, bueno, é unha oportunidade de velo en probas, de ler os contidos desta guía, e mesmo de facer unha pequena presentación, ou linear, na que resumín algunhas das ideas que me inspiraban, non só esta guía, sino tamén o lugar onde está, e a razón de por que hai tanta riqueza patrimonial, e de outro estilo, nesta nosa provincia imaginaria que non ten capital, non ten moitas outras cousas que é a Ribeira Sacra. Este texto chamei facendo así un pouco unha brincadeira cos propias definicións da Ribeira Sacra, chamei un bosco de igrexas, dado que aquí hai filólogos e outros expertos que saben máis de camino neste asunto, pero vista a riqueza da arte románica que hai aquí na Ribeira Sacra, ben se pode facer esa especie de brincadeira coa idea do Ribeira, Riboira, Sacra, Sacrate, etc., e coa idea de ser un bosco, porque son tantas igrexas que están aquí estudadas, localizadas, identificadas, que verdadeiramente non hai probablemente ninguna outra rexión europea con esta intensidade, con esta cantidade de monumentos do mesmo estilo. Naturalmente, hai moitas outras regións europeas que son moito máis ricas en arte, pero son de distintas fases históricas e son creadas probablemente coa mestizaxe de moitos povos que as visitaron, que se confrontaron e que mesmo intentaron conquistarlas. Aquí hai unha especie de maravilla das persoas e maravilla tamén da natureza, e é que nun momento histórico determinado, fin do século XII, século XIII, se concentraron tal cantidad de esforzos sobre un mismo territorio que determina que mesmo hoxe poden estar en pé, máis ou menos cuidadas, máis ou menos en perigo, pero que forman un patrimonio histórico, cultural, espiritual tamén, pero non só espiritual,
que define naturalmente a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra ten outro patrimonio. Ten o propio patrimonio natural, ten o patrimonio de moitas casas fortes, casas fidalgas, pazos, etc., que son tamén moi importantes e que aquí inzaron extraordinariamente, pero quizá o primeiro dese patrimonio é realmente o patrimonio monástico e eclesiástico. Por tanto, esta guía ven moito a conto. Naturalmente non é a primeira, supoño que non será a última, pero esta é moi singular porque é unha guía que está adaptada ao que hoxe podemos pensar que sería un turismo cultural. É dicir, que identifica, valoriza, non se estende moito na descripción, permite localizar, mesmo con medios actuais de xeolocalización, e ao propio tempo ten uns mapas que son moi útiles para isto. O visitante que veña aquí pode ir a unha igrexa, ir a outra, e de paso ver outras cousas. De modo que é unha guía pensada como unha forma pragmática e con utilidade. Pero creo que aparte disso é unha guía que contribuye a poñer en valor, como xa se dice na propia presentación, a poñer en valor o que é a riqueza patrimonial desta Ribeira Sacra. E ese poñer en valor significa vinculado con unha actividade que hoxe é moi común, que é de visita, turismo, etc., que é distinta da que tivo esta igrexa e tantas outras no pasado, e que debemos facela compatible con esos distintos usos. É dicir, que este edificio naceu para un fin, e hoxe ten probablemente outro fin, a pesar de que de forma temporeira o señor cura responsable desta parroquia, o propio vicario, pois poda facer servicios religiosos aquí. Pero hoxe xa non é só eso o que podemos demandar dun patrimonio deste estilo, porque senón con ese uso probablemente iría ainda máis en declinio ou de valor este patrimonio. De modo que a guía chama a atención para un eixo extraordinario na historia de Galicia, que é o eixo Miño-Sil. É un dos eixos de máis intensa, de máis profundidade histórica que hai na historia de Galicia. Naturalmente, hai unhas cidades que concentran a nosa mirada, para empezar Santiago, Ourense, Lugo, que son exponentes en moitos aspectos de toda esta capacidade de conectar coa gran cultura europea que tivo a sociedade galega no pasado, e que esperemos e que queremos que siga mantendo no presente. Pero isto non se trata dun gran mosteiro, unha gran catedral. Trátanse de dúcias e dúcias de igrexas. Isto, que sexan igrexas aparentemente pequenas, modestas, pero dunha riqueza artística extraordinaria, chama a atención sobre o feito de que pasou neste territorio para que eso sucedese e por que sucedeu. Claro, non sabemos todo, pero podemos aventurar algunhas razóns e mesmo algunhas hipótesis. Desde logo, este territorio foi intensamente humanizado. Intensamente humanizado por unhas comunidades rurais que tiñan en grande parte dependencia e que eran ensinadas ou que foron animadas por comunidades monásticas. Non só por elas, pero sí que hai mosteiros que despois se transformaron en prioratos dos grandes mosteiros galegos de toda a historia, dependentes de San Martiño Pinario, dependentes de San Paio de Altares, dependentes de Oseira, dependentes de San Benito, de Valladolid. É dicir, que esta é unha pequena rexión que ten unha grande intensidade monástica, e esa intensidade monástica deu lugar a prioratos, e de forma paralela a igrexas, porque os prioratos reflicten a potencia da igrexa regular, é dicir, da que está sometida a que é resida por unha comunidade que está sometida á regla dun fundador, San Diego, ou San Bernardo, ou Santo Domingo, ou quen fora, e de forma paralela as igrexas que son, digamos, seculares, por tanto, que atenden unha comunidade rural que, polo tamaño das igrexas, naturalmente, podemos reputar que foi bastante importante. Esta comunidade fixo destas igrexas un lugar de encontro, un lugar de cohesión, porque as igrexas non son os lugares para
ver de lonxe e que terles un certo respeto mesmo sacro. Son lugares para convivir, son lugares para questionarse, son lugares, como acaba de decir o señor vicario, onde a xente se bautiza. E, por tanto, se bautiza é onde queda o registro da chegada a este mundo, é onde a xente se entera, e é o registro de que se sabe deste mundo. Tanto, todo aquilo que une a vida dunha persoa desde o nacemento até a morte, que tan intensa e inteligentemente xestionou no pasado, agora é outra cousa. A institución esencial como reúnica, a Igrexa como institución, non esta Igrexa que está neste Dios de Miño, está representada en cada Igrexa. Por eso, en cada Igrexa hai unha comunidade de vivos, que son os que habitan esa aldea, e unha comunidade de mortos, son os que están no cementerio, e que define a propia comunidade dos vivos. E, por eso, en fin, en moitas culturas, entre as da galega, os mortos son tan importantes para entender os vivos. Non só os vivos para entender os mortos, porque cada morto reflicte algo dos vivos. Isto que era, agora quizá non son, estas igrexas. De modo que, primeiro, expresan un territorio intensamente humanizado e ocupado por comunidades campesinas de algún modo culturizadas e ordenadas e hexemonizadas culturalmente pola Igrexa. O que creo que revela a Ribeira Sacra é que fai realidade a grande aposta da sociedade galega medieval por colonizar o seu territorio en vez de dedicarse a conquistar outro. Podemos dicir que esta foi a aposta de Xermírez e de todos os seus sucesores. Que queremos? Estar relacionados coa grande cultura europea, Toledo, especialmente Cluny, e París, e todas as grandes abadías europeas, ou queremos camiñar cara ao sur e queremos, digamos, conquistar, a facer un reino como foi despois Portugal. Por as razóns que fosen, non é cousa de tratarlo aquí, a sociedade galega medieval, a galega ficou galega, non a galega que ficou portuguesa ou que se transformou portuguesa, apostou por esta, digamos, solución máis europea, máis cultural, menos política. E isto que expresa esta riqueza. Porque, volvo ao principio, non hai casi ninguna outra región que poida, nin cidades, que poida ter a riqueza patrimonial que ten Galicia. Comparemos. Por exemplo, a Catedral de Santiago coa Catedral de Braga. A Catedral de Braga, ao lado de Santiago, é liliputiense. Non tanto no tamaño, quanto na riqueza artística, quero decir. Braga é primaz, e, por tanto, ten moita riqueza patrimonial económica. Pero que é isto que reflicte a riqueza artística é incomparable. E non hai, en moitas freguesías do norte de Portugal, en moitos concellos, non pode haber unha concentración de igrexas románicas deste estilo. Por tanto, isto creo que é unha reflexión que esta guía me provocou e que traslado a todos vostedes, porque moitos de vostedes son residentes aquí ou nacidos aquí, tamén son conscientes, ou se non son deben ser, pero xa son conscientes da riqueza que teñen entre mans, da riqueza que foi dos seus devanceiros, que se legara ao que antes aludía, e que hoxe temos outras obrigas diferentes das antigas con este legado. Antes de acabar con esta reflexión, gustaríame tamén decir que esta digamos, concentración de igrexas románicas sería impensable non só sin a colonización monástica, sin o poder da igrexa, sin esa capacidade para poñer en produción e ordenar o espacio, unhas aldeas, partes cultivadas, partes non cultivadas, partes de soutos, partes de agras, etc. Así que todo eso non é azaroso, non se lle ocorreu a unha persona, sino que é fruto dun proceso histórico. Aparte deso, sin o que o fenómeno da peregrinación do camiño e sin o fenómeno de Santiago, probablemente esta concentración, estas tantas igrexas concentradas nun estilo específico como o románico, só que Otero Pedraio tanto insistía esa gravidade do estilo románico,
podría decir que só había 2 estilos en Galicia, non é todo certo, pero para entendernos o románico grave e o barroco, que ele non dice exactamente, pero que podría decir que é dionisíaco, moito máis expansivo, máis ricaz, máis cheo de formas, especialmente da natureza, non só. En cambio, o románico non é espiritual como o gótico, pero ten unha gravidade que reflicte, segundo Otero Pedraio, o que é o propio sentir da sociedade rural galega milenaria, desde o século XII ou XIII até a actualidade. Pois todo isto sería esta arquivolta florida que diría Otero Pedraio, ou esta arte románica grave, sería imposible, ou sería moito máis difícil de que se produciese históricamente sin a influencia do camiño de Santiago, de todas as artistas que traballaron en Santiago. Hai un moi coñecido que é Mateo, pero hai moitos outros da súa escola, anteriores ou posteriores, que estiveron na base desta construcción, que incluso técnicamente necesita certa pericia. Non se pode, non é facer unha choza, é facer quase unha pequena catedral. E hai igrexas que teñen riqueza e teñen envergadura que poden ser casi comparables a algunas outras catedrales. E finalmente, todo isto sucedeu non só por decisión da Igrexa, do Camiño de Santiago, de los mosteiros, etc., senón sucedeu porque a arteria, o eixo Miño-Sil, incorporouse de forma moi eficaz ao que podemos decir a grande economía medieval do comercio a media e longa distancia, é basado especialmente na